Hoxe pola mañá, a banda de música Lira de Prado de Larín actuou no primeiro día das festas de Marlán. Esta banda está dirixida por Carlos, un chantadino que tamén é o director da banda de gaitas do concello de Chantada. Ademais, entre os integrantes desta banda Lira de Prado tamén se atopa algún chantadino, como Patricia Carbón. Deixámolos con algunha das pezas que interpretaron hoxe, primeiro día das festas de Marlán.